Foi a Alfa. Moi boas tardes, vamos a dar comezo á sesión plenaria ordinaria do 26 de febreiro do 2021. Non sei antes aproveitar para felicitar o compañeiro Maximino Jardón, secretario, polo seu cumpleanos, a portavoz do Partido Socialista polo seu cumpleanos tamén o día de hoxe, e a amiga e compañeira do Grupo de Goberno, Maribel Poisa, tamén polo seu cumpleanos o día de hoxe. Grazas. Non vai gustar en acta, lógicamente, pero bueno, aproveitar para que esta coincidencia de que celebremos un pleno, non que coinciden pois tres persoas da corporación para facer chegar esa felicitación. Si vamos a dar comezo agora a orde do día que está establecida na convocatoria do pleno desta sesión ordinaria, coa declaración institucional con motivo do día 8 de marzo que foi consensuada na Comisión de Facenda celebrada o pasado martes polos tres grupos e que pasará a ler a concelleira de Igualdade, Maribel Poisa. Boa tarde. O 8N celebranse os logros sociais, económicos, culturais e políticos acadados polas mulleres, pero tamén é un recordatorio do que queda por facer e un chamamento á participación para acelerar a chegada real de igualdade total. Os teitos de cristal existen. As diferencias laborais e salariais é un feito doado de comprobar e a muller está ausente de moitos foros porque non se procura a súa presenza, sendo desplazada unha e outra vez cando a sociedade o que necesita é escoitar a súa defensa e o seu parecer. É dicir, estás a discriminar e a calar a metade da poboación. A promoción da igualdade entre homes e mulleres non é só cuestión de xustiza, é enriquecer a sociedade. En esta misión de dar á muller o seu espazo nas mesmas condicións que o home, os gobernos locais temos un papel particularmente decisivo, por ser os máis próximos á cidadanía. Para iso é fundamental traballar desde a educación e a concienciación da cidadanía, legislando con perspectiva de xénero. A pandemia fixo visible o papel esencial das mulleres para o sostemento da vida e aqueles traballos esenciais para a sociedade. Caixeiras, limpadoras, traballadoras domésticas, cuidadoras, sanitarias, foron aparentemente recoñecidas social e institucionalmente. Pero un ano despois, as súas condicións non mudaron. Dos 21.000 empregos destruídos en Galicia, 15.900 eran empregos ocupados por mulleres. Dato que pon de manifesto o retroceso laboral e social. Temos, polo tanto, un importante reto institucional para mudar diferencias. Dende o Concello de Allariz, todos os grupos políticos comprometémonos a traballar en prol da igualdade, liberdade e o feminismo, empregando linguaxe libre de connotacións sexistas, integrando a perspectiva de xénero nas nosas decisións, traballando entre a poboación máis nova a prevención da violencia machista e os valores de igualdade e respeto, fomentando a corresponsabilidade nas tarefas e a ética no cuidado, tanto de menores como de persoas dependentes, identificando e enmendando as deficiencias que atopemos a nivel municipal na loita contra a violencia cara ás mulleres, respetando a conciliación da vida laboral, familiar e persoal e a igualdade de oportunidades no cadro de persoal, e prestando especial atención ás mulleres en situación de vulnerabilidade. Gracias. Ben, pois con esta lectura da declaración institucional damos lugar, damos paso ao primeiro dos puntos, actas, aprobacións e proceder o borrador da acta da sesión anterior correspondente ao 23 do 11 do 2020. Alguna cuestión relativa a este punto por parte do Grupo Popular?
Apróbase por unanimidade, entendo, entonces a acta correspondente á sesión celebrada o 23 do 11 do 2020. No punto número 2, resolucións adoptadas por a alcaldía desde a última sesión, contar conta, como en todos os plenos, de que están a disposición en secretaría estas resolucións. Punto número 3, ordenanza reguladora da venta ambulante no Concello de Allariz. Aprobación, si procede. Ten a palabra para defender a Concelleira de Promoción Económica, María López. Boas tardes. Como é sabido por todos, o Concello de Allariz tenta reactivar as feiras cun novo formato que busca dinamizar a actividade comercial, generando todos os sábados, xunto co mercado da Reserva da Biosfera, un fluxo de visitantes e compradores que creen novas sinerxas co resto da hostelería e comercio do municipio, e que reforcen a marca Allariz no senso de incrementar a capacidade de atracción de visitantes e asegurar que o comercio, hostelería e ciudadanía podan sair reforzados desta nova situación a que nos atopamos. Para isto, o Grupo Municipal do BNG somete a consideración do Pleno deste Concello a necesidade de aprobar unha ordenanza reguladora da venda ambulante no municipio de Allariz, co fin de darlle maior cobertura e desenvolvemento normativo a esta actividade mercantil no termo municipal. Quero agradecer o traballo conxunto e colaborativo entre os distintos partidos políticos que forman este pleno, para conseguir traer para a súa aprobación un documento que pretende regular o régimen administrativo da actividade de venda ambulante, nomear tantos requisitos que os e as comerciantes deben reunir para o acceso á actividade, así como as novidades en canto ao aumento da duración para exercer a venda ambulante e a posibilidade de transmisión das autorizacións como a simplificación da documentación a presentar. Todo isto de acordo co establecido na Lei de Comercio Interior de Galicia. Esta ordenanza marca como novidade principal que as datas para os mercados semanais serán todos os sábados do ano, excepto os que coincidan ca Festa do Boi de San Bieito e cos festivos de Nadal. A SEMADE manterá esa celebración da feira do 15 de agosto, caia o día que caia da semana. A ordenanza reguladora inclúe, ademais das disposicións xerais, no título 2, os requisitos e a documentación necesaria, o réxime de autorizacións municipais, a relación de produtos de venda e as obrigas dos vendedores e vendedoras. No título 3, as condicións do réxime sancionador. No título 4, o réxime de actividades feirais. Esta ordenanza entrará en vigor se procede a súa aprobación no día de hoxe aos 15 días da súa publicación íntegra no Boletín Oficial da Provincia de Ourense, de conformidade cos artigos 62.2 e 70.2 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, que permanecerá vigente a súa modificación ou derogación expresa. Por parte dos grupos, Grupo Popular, Grupo Socialista, procedemos entonces á votación da ordenanza reguladora da venda ambulante no Concello de Allariz. Votos a favor? Apróbase por unanimidade de todos os grupos a ordenanza reguladora da venda ambulante. Punto número 4, Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Allariz. Aprobación, si procede, ten a palabra para a defensa deste punto Bernardo Varela, portavoz do Bloque Nacionalista da Lei. Boa tarde. Este Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Allariz foi elaborado por SEAGA, empresa pública dependente da Xunta de Galicia, unha vez asinado o convenio de colaboración existente entre a FEGAM e a Xunta de Galicia por o Concello de Allariz para o combate da biomasa e, por ende, dos lumes forestais. En realidade, o que fai este plan é simplemente coller a cartografía existente do Concello de Allariz a nivel de chan urbano e sobre o mesmo trazar unha línea a 50 metros desa zona urbana para establecer o que serían as franxas secundarias, que son aquelas que deberían de proceder os propietarios a limpar. A verdade é que queríamos que fora un elemento máis ambicioso, pero isto que está establecido na propia legislación. E, polo tanto, unha vez aprobado, iso permitirá-nos acceder a unha serie de mecanismos de control a nivel informático para facilitar as comunicacións a aqueles veciños e veciñas que deban de proceder á limpeza das súas parcelas. O convenio que traemos hoxe aquí non establece nada máis que iso, e o que sí que nos permitirá o convenio que establecemos ca Xunta de Galicia é que 10 hectáreas ao ano que non foran limpas
polos veciños, ben por que non sexan titularidade de ninguén, ou non exista forma de comunicarlo, ou non estén dispostos a facer esa limpeza, sexa executada de forma subsidiaria por SEAGA, por empresa pública da Xunta de Galiza, que despois, posteriormente, tratará de cargar os gastos a aquelas parcelas incumplidas. E sen máis, este é un paso técnico, legal, que hai que facer para confirmar a Xunta de Galiza que o Pleno do Concello realiza esta aprobación e continuar o proceso legal. Por parte dos grupos municipais, do Grupo Popular, como dixemos na comisión informativa de Facenda que tivemos o martes, parecenos que era importante aprobar este convenio coa Consellería e nos parece unha medida moi axeitada para o noso Concello, nada máis. por parte do Grupo Socialista, sí. Boas tardes a todas e a todos. En agosto de 2018 publicouse o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, FEGAM e SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas baixas secundarias. Cuestionable, dende o noso punto de vista, a función de competencias impropias e sen fondos autonómicos por parte dos concellos. En relación co plan municipal, temos que plantexar algunhas suxestións e ainda que anunciamos que o noso voto será favorable. Que o Concello acondicione con tempo, na primavera, os camiños e carrileiras de acceso ás parcelas e o monte. Notificar nestes meses de forma individualizada aos propietarios das parcelas afectadas pola faixa secundaria para que as manteñan limpas de biomasa antes do verán. Mirar, por exemplo, para o modelo de Barbadaso, que fan un estudio individualizado das parcelas afectadas, notifican unha ficha individual con fotos aéreas a través de drons onde se establecen con claridade a franxa a desbrozar e a advertencia de que será feita polo Concello a costa do propietario. Ainda así, como xa anunciei, o noso voto será favorable. Ben, pues únicamente puntualizando que nós, efectivamente, todos os anos fanse a notificación de moitas destas parcelas para que sexan acondicionadas e limpiadas polos vecinos. Tamén se fai un número moi importante de camiños, non absolutamente o 100% dos camiños que existen no municipio, porque é imposible os nosos medios que demos chegado, pero bueno, que estamos abertos a cualquier suxerencia que se poda facer para mellorar o sistema que vimos tendo habitualmente e que precisaría, eso sí, creemos nós, e como defendimos sempre tamén, unha financiación axustada para que se poderan exercer competencias como estas, non? Pero bueno, mentras eso non suceda así, procuraremos efectivamente cada ano ir avanzando máis en esta línea. Sometemos a votación entonces por parte dos grupos, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos grupos o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Allarín. Punto número 5. Adhesión ao convenio entre Vicepresidencia Primeira, Xustiza e Turismo e a FEGAM para articular a encomenda de xestión á Xunta de Galicia para a realización de actuacións auxiliares e de colaboración material na tramitación dos procedementos sancionadores competencia dos Concellos de Galicia en relación coa implementación das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19. Adhesión, como decía, si procede. Sí, pois este convenio é froito, unha serie de discrepancias xurídicas incluso que había entre a propia FEGAM, os concellos e a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, desde un principio, dixo que isto era competencia municipal, mentre que existen informes, incluso por parte da propia Abogacía do Estado, indicando que a competencia sancionadora xa que é a competencia sanitaria de la sería da Xunta de Galicia. Finalmente, chegouse a un acordo de compromiso a través da FEGAM, polo cual a Xunta de Galiza se compromete a facer esta labor de comunicación, de tramitación e comunicación dos procedimentos sancionadores a aqueles incumpridores das medidas que se teñen establecido de loita contra o COVID-19. De feito, o convenio que vamos a aprobar hoxe chamase así Convenio entre a Vicepresidencia Primeira, a Consellería de Presidencia, Xustiza de Turismo e a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, para articular a encomenda de xestión á Xunta de Galiza para a realización de actuacións auxiliares
e de colaboración material na tramitación dos procedimentos sancionadores, competencia dos Concellos de Galiza en relación con cumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19. É evidente que os Concellos dificilmente seríamos quen de acometer todas as comunicacións e tramitacións, afogaríamos en boa medida nesto, e, polo tanto, entendemos que o Concello de Allariz sí que debe de adherirse a este procedimento para poder cumprir ca obriga legal de comunicación aos infractores e sanción, pero vía Xunta de Galiza, que é quen ten os medios e tamén entendemos que competencias para facer. Nada, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular. Pois para nos aguantar tampouco temos nada máis que añadir e creemos que tamén é unha medida necesaria sen este convenio e xa manifestamos o noso apoio ante a Comisión de Facenda e o reiteramos ahora durante o pleno. Parte do Grupo Socialista. Sí, para mi van a anunciar que o voto será favorable, ainda que temos certas dúbidas, explico por qué. En novembro de 2020, a FEGAM asina un convenio de colaboración para a tramitación das sancións relacionadas coa COVID-19, ainda que hai moitas dúbidas xurídicas sobre a tramitación por parte dos concellos destes expedientes sancionadores, os concellos aceptaron instruir ditos expedientes a cambio de axuda administrativa autonómica e por responsabilidade institucional. Coa aprobación no Parlamento de Galicia este pasado martes da modificación da Lei de Saúde, o artigo 45 bis establece que a competencia para sancionar as infraccións en materia de saúde pública correspondelle aos concellos e a competencia para incoar, instruir e resolver os expedientes sancionadores polas seguintes infraccións en saúde pública tipificadas nesta lei. Dende o noso punto de vista, sería preciso valorar esta cuestión logo da entrada en vigor da lei antedita, pero ainda así o noso voto será favorable. Ben, pois sometemos entonces a votación, votos a favor da adhesión ao convenio mencionado, para non repetir outra vez os 7 líneas de título do convenio, votos a favor. Pois aprobase por unanimidade de todos os grupos. Número 6, Facenda Local. Se os grupos aquí non teñen inconveniente, faríamos como en todas as ocasións, debatir conjuntamente o punto 6 e o punto 7, e despois pasaríamos a votarlo de forma separada. Bueno, como os membros desta corporación coñecen, o Concello de Allariz ten suscritas 2 pólizas de crédito que a día de hoxe sometemos a debate en este pleno a súa renovación, unha delas por importe de 170.000 euros e a outra que está formalizada neste caso con a banca, a primeira con Sabadell, por importe de 210.000 euros. O Concello de Allariz adquiriu o compromiso hai anos xa de facer unha amortización paulatina destas pólizas de forma que non se incrementara a débeda do Concello, sino que se fora reducindo, como decía, cada ano tanto a débeda a longo como a débeda a corto plazo. Isto significa que o Concello está facendo unhas amortizacións de 90.000 euros cada ano, no que ten que ver cas pólizas de crédito para facer esa reducción. Despois desas amortizacións realizadas no exercicio 2020, a renovación correspondería, como decía, pois por un lado en 170.000 euros e por outra póliza que serían 210.000 euros. Para facelo, fixeronse invitacións tanto a banca como ao Banco Santander como Sabadell, contestando a esas invitacións e facendo oferta a esa invitación a banca e o Banco Sabadell. As ofertas presentadas son as ofertas que están en poder dos grupos municipais, que na práctica, e a pesar de haber unha diferencia entre o 0,29 ofertado polo Sabadell e o 0,43 ofertado por a banca, o custe da operación vai a ser 0 euros estar o Euribor en negativo e, por tanto, bueno, pues, sin custo para o Concello. Sin embargo, a oferta dentro das condicións que se establecían para facer esas ofertas é favorable a dos Santander de 0,29, por tanto, se hubiera unha variación Sabadell 0,29, por tanto, se hubiera unha variación ao longo deste período dun ano, pois efectivamente dese Euribor a 3 meses que sobre o que está feito o cálculo en este cuadro, pois efectivamente a oferta máis ventaxosa, tal e como se pedía, é a do Banco Sabadell. Hai unha diferencia maiores tamén nas ofertas, tanto na oferta presentada por a banca como na oferta presentada por Sabadell, das 2 pólizas de crédito a renovar, no que ten que ver cos intereses de demora, que mentras que o Banco Sabadell en este caso
fai unha oferta do 0,7, a banca fai unha oferta do 1%, non? Por lo tanto, bueno, pues a vista dos datos, e ainda que o coste sexa cero en cualquiera das dúas operacións de tesorería, é evidente que, bueno, que a oferta máis ventaxosa neste caso é a do Banco Sabadell. Por iso nós vamos a propor a renovación das pólizas, por tanto, a de 170.000 euros como a de 210.000 euros co Banco Sabadell. Por parte dos grupos, Grupo Popular, Pois por a nosa banda sempre saben cual deba sido a nosa postura respecto a estas renovacións, as operacións de tesorería e a crítica que levamos feito. Pero tamén é certo que este ano, por coherencia, no manifestado xa durante o pleno de novembro, cando foi o pleno de aprobación dos presupostos, no que nun momento do debate lle dixemos que se había un momento para se deberar para o Concello que nos apoyaríamos, este sería o momento por as circunstancias que estamos a vivir. Non é unha nova débeda, efectivamente, non é unha práctica que se colle así un pouco con pinzas, é unha renovación, pero realmente, bueno, son operacións encubertas, eu sempre digo o mismo. Cando renovamos, cancelamos e volvemos a contratar de novo as operacións de tesorería a corto, e o facemos reiteradamente durante moitos anos, o único que estamos facendo pois facer operacións de tesorería a largo plazo que encubertas. Pero, bueno, volvendo ao tema que nos ocupa, evidentemente non temos nada que decir, as ofertas as vimos, tal como vostede as acaba de explicar, efectivamente están collendo a máis ventaxosa para o Concello e, dado as tensións de tesorería que poida haber, que todavía poida haber, todavía o que nos quede de recorrido por mor da pandemia que estamos a sufrir, porque xa pasamos momentos moi complicados e non sabemos todavía pois como vai a seguir. Temos moitas esperanzas nesta vacuna e que todo volva a normalidade, pero a realidade é a que é, e a realidade afecta a todos, tanto a hostelería como as administracións como a todos. E, por a nosa parte, esta vez, que non sirva de precedente, non vamos a votar en contra e vamos a votar a favor, pero por estas circunstancias especiais que estamos a vivir neste momento. por parte do Grupo Socialista, Anunciar simplemente que, como ven sendo habitual por parte deste grupo municipal, a nosa postura será abstención. procedemos entonces a votación. Votos a favor? Abstención? Pois apróbase cos votos a favor do BNG, do Partido Popular e coa abstención do Partido Socialista. A póliza, o punto número 6, entendo que o punto número 7 vamos a aprobalo coa misma... Pero se votamos, bueno, da igual. Votábase por separado, como dixen. Entonces, entendo que a votación do punto número 7 vai a reproducir a do punto número 6, por lo tanto, se aprobaría o punto número 7 cos votos a favor do BNG, do Partido Popular e coa abstención do Partido Socialista. Que te quedou o punto número 7. De todas formas, facemos a man alzada para a acta, para a grabación. Entonces, votos a favor do punto número 7, votos en abstencións, perdón. Bueno, pois apróbase, como decíamos, cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Popular e coa abstención do Partido Socialista. Punto número 8, moción do Partido Popular en apoio da reducción de IVA aos alos de peiteado. Ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Vou dar lectura á moción da cual a presentei, que dice así: os salóns de peiteado representan un importante sector económico do tecido empresarial do noso país. Durante os últimos anos, estes profesionais veñen atravesando unha notable crise que se veu agravada coa chegada da pandemia da COVID-19. As restriccións derivadas da situación sanitaria e a práctica desaparición de celebracións e eventos festivos está abocando a desaparición de centros profesionais e empresas do sector. Só en Galicia o impacto da crise sanitaria provocou o peche de máis de 300 negocios de peiteado e unha caída na súa facturación que supera o 30%. Estes negocios, na súa maioría pequenas e medianas empresas, supoñen un número considerable de postos de traballo. Cabe destacar tamén o esforzo realizado polo sector para adaptarse á normativa recomendada polas autoridades sanitarias, o que supuxo tamén un importante investimento que, apoiados pola Administración Autonómica, tiveron que asumir directamente. O pasado 21 de xaneiro, o Grupo Parlamentario Popular, logo do diálogo cos traballadores galegos do sector, registrou no Parlamento de Galicia unha proposición non de lei para instar ao Goberno Central a
unha baixada do IBE pasando do 21% actual ao 10% por considerarlo unha das medidas fundamentais para garantir a supervivencia deste sector. Desde este Concello debemos tamén sumarnos a esta proposta de reducción que se fundamenta, entre outras cuestións, na súa cualificación por parte do Goberno Central como servicio esencial durante o estado de alarma, pois, ademais do seu traballo no ámbito da estética, realiza unha importante labor higiénica e sanitaria, especialmente para as persoas dependentes. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Allariz presenta a seguinte proposta de acordo: demandar ao Goberno do Estado a reducción do IBE dos salóns de peiteado pasando do actual 21% a un 10%, dando o apoio necesario para garantir a supervivencia deste sector e dos postos de traballo que mantenen nun momento de especial necesidade por mor da crise COVID-19. Nada máis por agora, moitas gracias. Para fixar posicións por parte do Grupo Municipal do Menegar, ten a palabra a Concelleira de Promoción Económica, María López. Boa tarde. No Grupo do BNG, facendo un lógico exercicio de coherencia e tendo en conta que o Parlamento está a mesma petición, vai a votar de forma favorable, como non podería ser de outra maneira, dada a situación do sector. Por parte do Grupo Socialista? Ben, a pandemia que estamos a padecer pon ben as claras a necesidade duns servicios públicos fortes que foron desmantelados e minorados polas políticas conservadoras. Un claro exemplo disto son as residencias de maiores privatizadas que ponen por riba do benestar dos maiores a conta de resultados da empresa. Non é crime que a solución a todos os problemas sexa baixar os impostos. En realidade, o que o Partido Popular pretende é aproveitar calquera ocasión para reducir os recursos públicos e deteriorar os nosos servicios e o noso estado de benestar. Recordemos que foi un goberno do Partido Popular no ano 2012 con un ministro do Partido Popular, Cristóbal Montoro, que subiu o IBE do 10% ao 21% dos salóns de peiteado. Onde están os recursos económicos remitidos polo Goberno Central á Comunidade Autónoma para tallar a emerxencia económica, social e sanitaria ocasionada pola COVID-19? Recursos e fondos extraordinarios derivados á Xunta de Galicia no ano 2020 polo Goberno Central, 734,9 millóns de euros do Fondo COVID-19, 17 millóns de euros do Fondo Social Extraordinario, 17,3 millóns de euros do Plan de Medidas Económicas Extraordinarias e 1,9 millóns de euros do Fondo de Alimentación Infantil. Por todo isto, que nos propomos, ademais enviamos por escrito unha emenda, o Grupo Municipal do Partido Popular, é a seguinte emenda que consta de 2 puntos. Solicitar ao Goberno de España a realización dun estudo sobre a repercusión tributaria que tería a reducción do IBE dos salóns de peiteado como unha medida máis para a recuperación económica deste sector, tendo en conta as posibilidades e necesidades do sistema fiscal na situación actual. E segundo, demandar da Xunta de Galicia apoio para este sector, implantando bonificacións fiscais tamén nos tributos de carácter autonómico. Ben, para fixar posición, por respecto ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Bueno, pues eu non vou entrar en debates estériles que ha portado do Partido Socialista, porque moito habería que decir e contestar respecto ao que acaba de manifestar na súa intervención. As cuestións son as que son, unha cuestión de que ou se fai ou non se fai. A lenda que vostede presenta, ni sequera sabemos se é unha lenda de modificacións e de sustitucións, do que dá igual. A moción está expresada nuns términos e neses términos na que nos vamos a seguir, non vamos a aceptar esa emenda e nos vamos a seguir manifestando o que aquí se dice. E por a nosa banda, pues, tampouco temos nada máis que decir. Por parte do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, como ben expresaba María, nos en coherencia co que votamos xa no propio Parlamento de Galicia, vamos a votar a favor desta moción, aínda que efectivamente concordamos en que o IBE con este tipo pois foi un goberno do Partido Popular o que fixou en esta cuantía do 21%, pero é verdade que nos levamos ao Parlamento de Galicia esta proposta, despois de reunirnos co sector e votamos a favor no Parlamento de Galicia unha proposta que, lóxicamente, tamén levamos nos e, por tanto, que coherente nesa mesma línea, en ese mesmo sentido, votar a favor de que se solicite esta reducción do IVA, a pesar de que, efectivamente, concordamos que as administracións locales e moitos outros sectores non recibiron, en moitos casos, unha financiación, a pesar de que, efectivamente, sí que hai unha necesidade no sector que creemos que é evidente, e, por tanto,
nos apoyamos en este caso aí o sector na súa petición desa reducción e, por tanto, vamos a votar favorablemente. Non sei se hai alguna cuestión máis por parte de quen presenta a moción ou procedemos a votación. Por parte do Partido Socialista, alguna cuestión maiores? Bueno, pues procedemos entonces a votar. Votos a favor da moción presentada polo Partido Popular en apoio da reducción do IVA aos anos de peiteado. Votos en contra. Votos en contra. Ben, pois apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Punto número 9, moción do PSDG PSOE sobre a reforma da Lei de Saúde de Galicia. Ten a palabra, por favor, do Grupo Socialista. O Diario Oficial de Galicia de hoxe publica a Lei 8/2021 do 25 de febreiro de modificación da Lei 8/2008 do 10 de xullo de Saúde de Galicia. Entendemos que na actualidade a moción perdeu a súa virtualidade diante dos feitos consumados, pero podemos de igual maneira plantexar o debate neste pleno pola gravidade da situación. A Lei de Saúde 8/2008 de Galicia foi a primeira lei integral de saúde que se fundamentaba nos dereitos dos pacientes, en unha visión integral da saúde e da promoción e protección dela a través de mecanismos que un sistema sanitario público debe ter. A pesar destos anuncios e intentos de dulcificación, o texto legislativo aprobado polo Partido Popular ten implicacións legais de gravidade. As propostas incluídas implican, de facto, a implantación definitiva dun estado de alarma permanente en Galicia, con implicacións de carácter constitucional respecto da posibilidade de limitar dereitos fundamentais e liberdades públicas, como é referido na propia proposta, aínda que estes aspectos non poidan ser modificados e alterados nunha lei de rango autonómico. A normativa tamén implica a aprobación dos tratamentos obrigatorios para os casos que sexan considerados de interese polas autoridades sanitarias responsables, incluída a obrigatoriedade da vacinación, mencionando expresamente que estes casos poden darse aínda que exista incerteza científica, apoiándonos na consideración arbitraria de quen corresponde. A aprobación desta normativa supón unha vulneración de dereitos inapropiada e innecesaria. A situación excepcional que vivimos na pandemia xera un estado de medo e incertezas comprensibles e que desafogan a poboación. Non entanto, a utilización dos medos e os temores para legislar contra os dereitos cidadáns en favor das restriccións non é posible aceptalo. Os gobernos deben manter a capacidade de xestionar e dirixir as accións contra a pandemia, pero non aproveitarse deste escenario para implementar medidas de corte autoritario, e moito menos pretender alterar principios básicos de todo o Estado a través de medidas autonómicas que poden ter serios problemas de validez. Por todo iso, o Grupo Municipal Socialista de Allariz manifesta o seu rexeitamento a modificación da Lei de Saúde de Galicia proposta no Parlamento de Galicia e insta ao Goberno da Xunta de Galicia a iniciar unha reforma da dita lei en consenso con todas as forzas políticas con representación parlamentaria, axentes sociais, sociedades científicas, representantes das administracións locais e do ámbito xurídico galego. Esta reforma estará orientada a mellorar, de ser necesario, os aspectos que poidan contribuir a optimizar o sistema legal que sexa preciso, pero sin implantar medidas de restriccións de liberdades e dereitos individuais e facelo, ademais, de acordo coas valoracións sanitarias nos aspectos en que sexa preciso. Diante desta barbaridade xurídica de establecer un estado de excepción autonómico permanente, o texto legislativo aprobado polo rodillo do PP sexa recorrido diante do Tribunal Constitucional. Por parte do Grupo Municipal do BNG, ten a palabra María Poisa. Sí, o Grupo Municipal do BNG anuncia o seu voto favorable e anunciamos o voto favorable precisamente por eso, porque esta modificación non aporta medidas sanitarias, sino medidas de carácter restrictivo e punitivo. Esta modificación dota de corpo legislativo a acusación e a culpabilización do pobo galego do desenvolvemento e evolución da pandemia, sin nomear a responsabilidade que ten o goberno galego a hora de manter e dotar debidamente o sistema sanitario, os servizos sociais, os servizos sociocomunitarios, etc. O PP plantea unha modificación, unha reforma legislativa ponendo foco tan só na responsabilidade individual e nas sancións que se deben impoñer para frear a pandemia, sen aportar medidas sanitarias de peso que con pandemia ou sin ela reforcen o noso sistema sanitario, as residencias, con dotación de profesionais, con intervención e seguimentos áxiles e perpetuados no tempo, un sistema de rastrexo resolutivo, a atención primaria, que é a entrada da saúde pública, a atención primaria, a investigación, que
un pilar importantísimo e fundamental na saúde pública. Teríamos, por lo tanto, que aproveitar esta reforma para cometer importantes e necesarios cambios estruturais que fortalezcan e melloren o sistema público de saúde, escoitando e traballando ao carón de distintos grupos parlamentais, profesionais de investigación que neste país temos, porque de momento non emigraron todos aínda que están a piques. Profesionais da saúde e entidades que poidan aportar milloras. Por todo isto e por moitísimas cousas máis que teríamos que estar aquí unhas cuantas horas para debater e decir, anunciamos o noso voto favorable á moción. Parte do Grupo Popular. Bueno, nós evidentemente anunciamos o noso voto en contra, pero bueno, temos argumentos. Desde a Xunta de Galicia levase tempo advertindo de que o conxunto de España carece dun marco normativo axeitado para xestionar unha pandemia de longa duración como esta. Na primeira onda, o Goberno de España utilizou un mecanismo do estado de alarma, un mecanismo constitucional e regulado mediante lei orgánica, que é certo que contempla as epidemias como unha das causas. Pero non é menos certo que este mecanismo institucional está pensado para ser aplicado dun xeito limitado no tempo e que esta pandemia hai meses que sabemos que non vai ser un episodio pasaxeiro, senón que vai acompañarnos durante longo tempo. A propia lei orgánica do estado de alarma, no seu artigo 12, fai unha referencia ás medidas establecidas en as normas para a lucha contra as enfermedades infecciosas. Mais a realidade é que no noso Estado non existen normas específicas e concretas para a xestión destes episodios. A nivel estatal, temos unha lei orgánica de medidas especiais en materia de saúde pública do ano 1986, bastante xenérica, e a nivel autonómico temos a lei de saúde de 2008, que tampouco fonda demasiado neste aspecto. A vista de que a situación se alongaba e tanto o Goberno de España como as administracións autonómicas tiveron que ir improvisando a normativa para regular esta nova situación, a Xunta de Galicia asumiu a necesidade de reformar a legislación existente para dar un soporte legal máis garantista ás situacións que fagan falta. Temos que pensar que se trata de medidas que afectan directamente aos dereitos fundamentais, que necesitan dun amparo judicial e por moito que agora ese amparo estea atribuído aos Tribunais Superiores de Justiza para unificar a doutrina, é un deber do legislador facilitar o traballo de interpretación das medidas por parte destes órganos judiciais que deben ratificar que se axusten a unha legalidade que hoxe é algo difusa. Por iso, en sucesivas conferencias de presidentes, o presidente Feijóo pediu unha reforma da lei orgánica e, ante a falta de resposta, o pasado 8 de outubro de 2020, o Consello da Xunta aprobou unha proposta de reforma da lei orgánica que se remitiu ao Goberno de España. Tampouco esta proposta tivo acollida e o 25 de outubro vímonos abocados a un novo estado de alarma ante a necesidade de volver a tomar medidas restrictivas e carecer de outro marco legal máis idóneo. En consecuencia, ante a actitude do Goberno de España, a Xunta decidiu actuar ali onde pode e comezar a elaborar unha proposta para modificar a nosa legislación autonómica en materia de saúde en varios aspectos que consideramos importantes para xestionar esta pandemia. Facilitar as intervencións sanitarias, habilitando posibilidades de designar a determinado personal a autoridade sanitaria ou encomendarlle labores de inspección de saúde pública. Poñer límites e garantías nestas intervencións sanitarias. Asegurar que hai unha limitación temporal, unha publicidade ou un dereito de audiencia e unha justificación da necesidade. E definir as condutas que serán obxecto de infracción en situacións como a actual, así como a administración encargada de tramitalas e o seu procedimento. Unha vez tivemos tamén un pronunciamento do Consello Consultivo que avalaba a súa tramitación por parte das administracións locais no que ten que ver coas súas competencias de control sanitarias definidas na lei. A partir da aprobación desta lei, a Xunta non fará nada que non estea habilitado xa pola Lei Orgánica 3/1986
de medidas especiais en materia de saúde pública. Esa é a lei que nos rexe agora, pero a súa redacción é extremadamente vaga. Di únicamente isto. Con el fin de controlar las enfermedades transmisibles, la autoridad sanitaria, además de realizar las acciones preventivas generales, podrá adoptar las medidas oportunas para el control de los enfermos, de las personas que estén o hayan estado en contacto con los mismos y del medio ambiente inmediato, así como las que se consideren necesarias en caso de riesgo de carácter transmisible. As medidas oportunas e as medidas que se consideren necesarias. Con esta norma teñen que operar as comunidades autónomas e os tribunais. E con esta norma as comunidades xa teñen adoptado medidas restrictivas dos dereitos para proteger a saúde pública, incluindo o confinamento perimetral e os confinamentos domiciliarios de persoas infectadas ou en cuarentena. O que fai a reforma da Lei de Saúde é concretar cales son esas medidas oportunas e cales se consideran necesarias. Fixar como se teñen que facer, definir que dereitos teñen os cidadáns e que obrigas teñen as administracións automadas. En definitiva, poñer garantías. Por iso, para precisar actuacións e facelas máis equilibradas en casos de pandemia, Francia ou Alemanha modificaron as súas leis sanitarias. O propio Pedro Sánchez comprometeuse no verán a reformar a Lei Orgánica de Saúde. Eso foi no verán. E así o recomendou o Congreso en as conclusións da Comisión para a Reconstrucción Social e Económica. Pero, de momento non se fixo nada. Unhas comunidades autónomas están actuando sen límites ou condicionamentos legais, agais os xenéricos establecidos no estado de alarma. Outras están actuando vía decreto, como por exemplo Aragón. Algúnas están vendo como as súas medidas son denegadas polos tribunais porque non existe un criterio claro de ata que punto poden ou non tomalas. Non fai falta ser xurista para saber que por lei se aclaran máis os conceptos, se restringe mellor a arbitrariedade dos gobernos e se facilita a revisión judicial. Isto é o que se está a facer. Garantir unha actuación da Xunta proporcionada á situación pandémica por lei. Xusto o contrario do que di o PSDG. Con esta reforma, restringimos o exercicio do poder, non como agora, que se deixa ao arbitrio das autoridades. Así, o novo artigo 38, ter que se introduce na Lei de Saúde, deixa claro isto, dicindo textualmente: 3. No caso particular de medidas limitativas de dereitos fundamentais e libertades públicas, o requisito de proporcionalidade previsto no punto anterior exigirá que, primeiro, as medidas sexan adecuadas, no sentido de útiles para conseguir o fin proposto de protección da saúde pública. Segundo, as medidas sexan necesarias, no sentido de que non exista outra medida alternativa menos gravosa para a consecución do dito fin con igual eficacia. Terceiro, as medidas sexan ponderadas ou equilibradas, por derivaren delas máis beneficios ou vantaxes para o interese xeral que prexuicios sobre outros bens ou valores en conflito, atendidas a gravidade da inxerencia nos dereitos fundamentais e libertades públicas e as circunstancias personais de quen os sofre. Creemos que hai motivación suficiente para facer esta modificación, para dotarnos de medios legais aceitados e proporcionados ás necesidades que proporcionen especialmente a situación do coronavirus, e queremos que debe ir adiante. Por parte do Partido Socialista. Sí, bueno, pois eu vou facer agora miñas as palabras que me adicou a concelleira do Partido Popular na anterior moción. Eu tampouco vou entrar en debates estériles que non levan a ningún sitio. A lei é a que é, e con puntos e comas todo o que se argumenta nesta moción é certo. Tampouco fai falla ser xurista para entender que estamos ante unha barbaridade que o único que pretende é a restricción de liberdades e dereitos individuais. Gracias. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, decir, pues únicamente reiterar que, como decía en este caso a concelleira do Grupo de Goberno,
que se perdeu unha moi boa oportunidade para facer unha reforma que non fora mediocre no sentido de pouco ambiciosa, que nos entendemos de pouco ambiciosa e que, bueno, pues, lonxe do que fixeron outros países, como se mencionou aquí, que sí que foron unhas medidas máis valientes, unhas medidas seguro que moito máis efectivas que as das sancións e que o que pretendían un pouco eran situacións que pode haber de pandemias como a que podemos vivir agora, intentar facer un aillamento social daquelas persoas, por exemplo, que neguen a vacinarse, por exemplo, limitando o acceso á función pública, limitando tamén ou obrigando para o acceso á educación pública, e tamén aqueles nenos e nenas que non se vacinaron, e non entro a decir se estamos ou non nos de acordo, sin embargo, sí que foron a unhas medidas que tenden máis ser reforzantes desa necesidade de que houbera un compromiso colectivo para esa protección da saúde e non únicamente ao simple e ao fácil, como se fóramos unha xestoría de aumentar as sancións ou facer alguna aclaración deste estilo. Pero cando falamos, sobre todo nesta situación, dunha lei de saúde pública, se perdeu esa oportunidade de poder ir a algo máis ambicioso, sobre todo tendo en conta que o que queremos agora é garantir, non só sancionar, sino garantir precisamente esa saúde pública. Por lo tanto, nos, igual que anunciou Maribel Poisa, vamos a votar a favor da moción que presenta o Partido Socialista. Non sei se por parte do Grupo Popular. A pandemia do COVID-19 non é algo menor. Ata o momento morreron oficialmente en España, con datos de hoxe, 69.142 persoas con test positivo. Segundo o INE, son máis de 100.000 os mortos polo coronavirus. 100.000. En Galicia, afortunadamente, as cifras son bastante menores en proporción. Ata o día de hoxe son 2.194 mortos. Con datos de hoxe mesmo, nas últimas 24 horas houve 329 falecementos. Brutal. Esa é a terceira parte dos falecementos que había no punto máis alto da primeira onda. Recibimos eses datos como quen chove, que vai chover, e punto. Non, hai que tomar medidas. Son necesarias medidas legislativas que nos doten de medios para combatir con maior eficacia a pandemia. Non é suficiente con a boa vontade. O Grupo Municipal do Partido Popular de Leirín ten sido moi prudente coa xestión que ten levado a cabo o Grupo de Goberno Municipal, a pesar de alguna decisión non moi afortunada como ocorreu nas pasadas navidades. De feito, acabo de mostrar hoxe cando se falou de contas. Somos conscientes da dificultade de xestionar a actual situación e ponderar axeitadamente os riscos de enfermedade e a situación económica. Pero tamén pensamos que debemos dotarnos dos instrumentos necesarios para que, cando sexa necesario, se podan tomar medidas amparadas legalmente e que non dependa da decisión de uns xuíces ou de outros. España é o quinto país de todo o mundo en número de contagiados por cada 100.000 habitantes, solo por detrás da República Checa, Estados Unidos, Israel e Portugal, a datos de hoxe. Algo de responsabilidade lle corresponderá ao señor Sánchez. Porén, Galicia está ao revés de todo, é a segunda comunidade de España con menor número de contagiados por cada 100.000 habitantes, solo por detrás de Canarias. Algo parece que terá feito ben o señor Feijóo. Desde que sigan facendo as cousas ben en Galicia, os datos están aí. Ben, sometemos a votación a moción. Votos a favor da moción presentada polo Partido Socialista sobre a reforma da Lei de Saúde Pública. Votos en contra. Pois aprobase cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista, e os votos en contra do Partido Popular. No punto número 10 de rogos e preguntas non hai presentado por escrito nada. Non sei se verbalmente hai alguna pregunta para o Partido Popular. Queríamos preguntar, se le preguntamos na comisión, pero queríamos preguntar aquí para que quede constancia no pleno, si o Concello de Allariz se sumou ao segundo plan de rescate da Xunta para o comercio e hostelería e pymes que se está levando a cabo neste momento.
Nós non temos tomada ninguna decisión ainda a ese respecto. Hai unha carta que se nos remitiu por parte de vicepresidencia, nos puxemos en contacto coa FEGAN e veremos agora a posición dos concellos o que se vai a facer con respecto a esa carta. Entendo como eso que nos gustaría, porque na comisión ou entendí mal, ou a súa posición era favorable a adherirse a ese rescate. Non, nós estábamos a favor do acordo que se pretendía facer desde a FEGAN. Pasa que ese acordo non foi adiante, non? E, por tanto, agora algo que nos parece que é bastante así inadmisible e por lo menos atípico é que por parte do vicepresidente se remitan cartas aos concellos de forma individual, así casi eso, pedindo fondos e que os aportemos para despois facer ese plan de rescate, non? Porque eu creo que é a primeira vez que a Xunta de Galicia debe mandar así aos concellos unha carta pedindo cartos e fixar de cantidades ni nada, non? Por tanto, bueno, pues está tamén na FEGAN o tema e os diferentes concellos estamos con ese debate de que posición é a que hai e en función de, bueno, pues de esas posicións, pues fixaremos tamén a posición. Como se nos chega por agora. Porque queremos saber tamén, fainos chegar queixas en distintas ocasións de veciños de Vilaboa que teñen verdadeiros problemas para acceder á súa casa na zona, seguramente o vecinado está enterado do tema completamente, na zona por onde pasa o regato, onde se vai para a antiga fábrica de curtidos, e aí realmente se fan unhas balsas de auga imposibles de cruzar de maneira segura. Entonces, queremos saber, por que non se recibe estes veciños para escoitaros, e dúas, que medidas se pensan levar a cabo para intentar solucionar ese problema. Bueno, pues para a contestación eu vou pasar a palabra a Bernardo Varela, que ademais foi directamente que falou con veciños esos que parece que non se reciben. Sí, non, unha veciña, Este tema é unha veciña. É como se fora... Sí, bueno, pero digo que unha veciña. Sí, pero falamos de veciños, é unha veciña que mercou unha casa que está fora do núcleo rural. Eso é punto 2. Efectivamente, aí pasa unha regata que vai encañada nos tubos debaixo dunha placa de formigón. O primeiro caso que tuvemos foi en decembro do ano pasado, xusto o día do pleno da Diputación. E digo porque inmediatamente, cando subía do pleno, chamou 112 e nos diriximos Protección Civil ali e se atascou en 10 minutos. Tal é así que hai un vídeo cargado por esta persoa no cual nos dá o agradecemento pola inmediatez porque respondeu, neste caso, Protección Civil do Concello de Allariz, a súa demanda. Xa digo, en 10 minutos escasos estaba solucionado. A partir de aí, curiosamente, este Nadal colgou unhas fotos nas que criticaba outras cousas, os maiores, como o camiño, etc. Bueno, hai un camiño de terra de acceso á súa vivenda, que é unha vivenda que, insisto, está fora do núcleo rural e unha casa que comprou en esas condicións, sin esa urbanización previa, non? Que correspondería en calquera caso, como a todos nós cando facemos unha vivenda, o que fai a vivenda, non o concello, porque senón cada un faría a casa onde lle parece e despois solicitaría que a administración pública fixera a urbanización, e ela comprou perfectamente sabendo que era nesas condicións, porque non foi a primeira persoa que viviu nesa vivenda. Digo porque coñezo bastante ben o caso, como poden ver. A partir de aí, colgou un vídeo que sí que me chamou a atención, porque me fixeron chegar, indicando como que era no inverno deste ano cando se producía esa situación, cando esa situación era a de novembro do ano pasado. Non sei se me explico, o sea, era unha situación enganosa, cando menos, a que se colgaba no vídeo, porque ela referíase a algo actual cando era de decembro do ano anterior. Eso foi o que pasou antes do Nadal deste ano. A partir de aí, esta semana pasada, que as chuvias, volveu a haber un problema, efectivamente, volveu a colmatarse eses tubos. Aí sería bastante discutible que correspondera a este Concello a limpeza, posto que estamos falando dun regato, como ben saben, e era unha zona que anteriormente os veciños, eles mesmos facían a limpeza, posto que se acumula area, baixa muita area por o regato que ven desde a zona de Aira Bella, chega ali a Vilaboa, e ali encañase, pasa primeiro por un pilón e despois encañase neses tubos, pero un regato, non é unha actuación que corresponde ao Concello, no último caso sería de Confederación Hidrográfica, porque incluso está fora de zona urbana, insisto. Pero bueno, como efectivamente nos chegou outra vez unha comunicación por parte desta particular de que existía ese problema, e máis, un veciño de ali, el mismo
procedeu a desatougar un dos tubos, Marco, un guarda forestal que vive ali na zona, procedeu el mismo a desatougar eso. Además, sentiuse un pouco molesto porque el desatougollo para ela, pero ela, digamos que non mostrou moito espírito de colaboración, tamén é todo hai que decirlo. A partir de aí, desatougou, e cando estaba ali Protección Civil, ela pasou no seu vehículo perfectamente cara adiante. O día seguinte, procedeuse outra vez a ir hasta ali para acabar de desatougar outros 2 tubos e permitir que a auga circulara e volverá a pasar seguro, porque ao final o problema que hai ali é que, como indico, anteriormente os propios vecinos retiraban a área para os usos propios e ahora eso non se produce. Mais alá deso, non está. Claro, non se pode facer incluso, efectivamente. Xa sería un tema que podrá ter que probar facendo, non? E xa digo, nas 2 ocasións que se ten producido isto nos 2 últimos anos, no mismo día quedou resolto. Entón, a partir de aí, o resto do que hai non vou entrar, sinceramente, porque xa digo que había muitísimo que decir. E non há lugar. Alguna cuestión máis? Preguntas, si tengo meu compañero, despois xa robos. Non sei se vamos por preguntas. Si, primeiro preguntas. Hai alguna cuestión máis? Por parte do Partido Socialista? Sí. Por parte do Grupo Municipal do Partido Socialista, gustaríanos saber se o Concello de Allariz optou as seguintes axudas. Orde de 16 de enero de 2021 de concesión de axudas ás entidades locais asinantes do Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía Sustentable, cofinanciadas polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. Sí. E, por outra banda, orde do 19 de xaneiro de 2021, axudas para a rehabilitación do patrimonio natural e cultural e a sensibilización ecolóxica na rede de reserva da biosfera de Galicia, cofinanciadas polo Fondo Agrícola de Desenvolvemento Rural. Estás falando do exercicio pasado? Sí. No exercicio pasado solicitámola e despois, bueno, por diferentes cuestións que hubo para o desempeño desa obra e de, bueno, pues desacordo, imposibilidade despois da comunicación que nos fixeron de poder facer esa execución e demais, temos que renunciar a ela. Este ano sí que se fai a solicitude tamén. Solicitouse por parte do Concello de Allariz algunha axuda ao abeiro da resolución do 19 de xuño de 2020 de subvencións de enerxías renovables térmicas cofinanciadas polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional? Non. Vale. Ten valorado o Concello de Allariz optar as subvencións para a rehabilitación de vivendas de titularidade municipal ou destino ao alojamento social segundo a resolución do 23 de decembro de 2020 do Instituto Galego de Vivenda e Sol? Bueno, pois eu teño unha reunión coa Conselleira de Infraestructuras con Héctor Vázquez o martes pola tarde e teño unha reunión na Dirección Xeral de Urbanismo o martes pola mañá. Entón, bueno, vamos a tratar diferentes cuestións, unha delas esa tamén. Por parte do Grupo Municipal Socialista non hai máis preguntas. Vale, pois robos, por parte do Partido Popular. Por a nosa parte, rogamos que se teña en conta que, por desgracia, podemos entender do que sucedeu despois destas navidades. Nesta Semana Santa sexamos moi prudentes e escrupulosos para non volver a caer nos mesmos erros cometidos durante esas navidades e que tanto dano fixeron a toda a poboación de Allariz, especialmente aos afectados e máis aos fallecidos despois das festas de Navidad. Eso por unha parte. Outro, rogamos se nos pode facilitar o dato numérico, lógicamente, dos fallecidos en Allariz no que vai nestes 2 primeiros meses do ano. E o segundo, o último rogo, é simplemente un recordo que todavía non se nos enviou na última xunta de portavoces, eu recordei, que solicitamos se nos enviase tal como se había comprometido a alcaldesa toda a información e proxectos das obras de rehabilitación que se van a cometer no Concello, se había comprometido e vostede mesma se deu conta no anterior pleno e todavía non nos remitiu esa documentación. A documentación do IDAE, dos proxectos. Sí. Sí, non nos remitiu. O sea, entendo que non se conoce do que remitiu outro día, pero non la remitiu. Os proxectos, sí, os luns se mandamos os proxectos. Vale. Bueno, pues por orden, non? Vamos a ver, eu creo, bueno, que durante todo este tempo e desde o inicio da pandemia nos temos procurado sempre manter un contacto estreito cas portavoces dos grupos, de
maneira que, bueno, que as decisións que poderíamos estar tomando, pues non en solitario, pues que intentemos tomarlas tamén de forma consensuada, porque nos parece que é o máis razonable, ¿no? Nese sentido, nos explicamos tamén no seu momento e dixemos cual era a motivación que nos levaba a nos para facer a montaxe das decoracións de Nadal, que entendo que iso é ao que se refire, ¿no? Por tanto, os grupos son coñecedores de que iso efectivamente se ia facer así, e ainda que nos pensábamos, e así o faramos nas reunións do grupo de goberno, que non iba a cometerse o erro de volver a abrir os concellos para Nadal, por parte da Xunta de Galicia, despois de que estaban os concellos perimetrados, acordouse abrir os concellos para o Nadal, e non só eso, senón algunhas cousas máis, non? Nos, ainda a pesar de que pensábamos que ese iba a ser o escenario, a decisión que tomamos, e así o comentamos tamén en aquel momento, era que non tiñamos por que penalizar aos veciños e as veciñas de Galicia que podían disfrutar dunhas decoracións de Nadal, tendo en conta que vamos ser nós mesmos que vamos a disfrutar. Pero tamén pensando que nós, en todo caso, todas estas cuestións, en primeiro lugar, fanse para os veciños e para as veciñas de aquí, e en segundo lugar, se a maiores, pois hai xente que pode interesarle, pois ben, pero que os veciños e veciñas de aquí tamén teñen dereito a eso, non? Pois non se marcha as decoracións de Nadal sin que o Concello fuxera publicidade en ningún medio. Outra cousa é que saliu en todos os medios, pero porque nós, a diferencia de outros anos, non contratamos en ningún medio publicidade de maneira, a diferencia que outros anos que sí que o facemos, non? Despois de eso, despois desta situación, despois da ponte de Nadal, que efectivamente a Allariz estuvo completa de xente, o número de contaxiados de Allariz foi 0. 10 días despois seguíamos en 0 contaxios. O día 20 de decembro, despois de que o 8 acabara a ponte de decembro, o día 20 de decembro foi cando tuvemos o primeiro contagio de Allariz. Ese primeiro contagio de Allariz non se debeu a nada que tuvera lugar co turismo, sino foi un contagio que tuvo, bueno, foi fruto dun contacto no sector primario. O sea, nada que tiña que ver, en este caso, co turismo, ni cas decoracións, ni ca ponte, non? E só a partir das celebracións familiares de Nadal, non porque o diga eu, sino porque o propio conselleiro nos lo transmitiu así, nas reunións que mantuvemos semanalmente durante todo este tempo, e a vista dos rastrexos que hubo, os rastrexos tamén quedaron e deixaron en evidencia e patentes que hubo moitas comidas, moitas cenas e moitas celebracións familiares, pero non porque o diga eu, que non o sei. Quer dizer, que eu teño os datos que o propio conselleiro e o propio secretario xeral nos pasaron en cada unha das reunións que se celebraban os mércoles semanalmente durante esa situación. E desos datos que eles teñen, o que nos transmitiron, é que o contagio en Allariz non era fruto desa mobilidade que pudo haber ou desas visitas, sino que foi claramente contagios familiares, fruto de celebracións familiares, como digo, non porque o diga eu, non? Entonces, bueno, eu creo que antes de facer afirmacións que hai que ser, bueno, pues un pouco rigurosos no que ten que ver, porque xa digo, non é unha información que poda dar él, sino unha información que nos transmitiu o propio conselleiro e o propio secretario xeral. De todas formas, nós, para esta Semana Santa, xa tuvemos reunión desta programación do ano na que se incluía o tema de Semana Santa, non temos en principio pensado facer programación desa Semana Santa, si que ademais vamos a facer unha consulta á propia Consellería de Sanidade, aquí a Delegación de Ourense, porque non temos claro a que se refire, bueno, pois un dos apartados que menciona na última orden que saliu, no que fala, pois así de forma xenérica, de que non poden realizarse actividades de lecer e entretenimento e demais, apartado final nun dos anexos. Dicir que vamos a pedir que se nos aclare, porque en realidad sí que se permiten actividades culturais, con aforos, pero despois a maiores tamén, bueno, pues menciona algo como eso. En todo caso, a nosa idea non é a de facer programación, porque, e así o vamos a transmitir tamén a Sanidade, a programación habitual e convencional que temos en Semana Santa, que é de música da rúa, a nos vai a imposibilitar garantir que non se celebran aglomeracións diante de músicos que podan estar actuando en un lugar determinado. Por tanto, como non vamos a ter capacidade para dar controlado, pois que todo o mundo se quede a escoitar en lugar de estar pasando e disfrutar entre estar pasando desa actuación, pois os serios problemas que teríamos para facer ese control, pois a decisión que tomábamos a mañá era de non facer esas contratacións e de que ao aire libre se podan facer actividades. Entón, un pouco, esa é a idea. O número de falecidos nestos 2 meses en Allariz, pois
Posiblemente me equivoque, se digo así, sin facer o contraste, pero se digo así de memoria, en estes 2 meses, pois deben ser 6 persoas, se non me equivoco, as que faleceron en estes meses como causa, ou polo menos, dicir que fora unha das patologías a maiores, como sucedeu en algúns casos que tiñan esta do COVID-19, non? E con respecto ao tema do IDAI, pois efectivamente o LUS, se o apuntamos en a agenda, para non despistarnos e remitir esos proxectos por correo electrónico. Non sei se por parte dos socialistas hai algo máis. Hai máis. Sí, pero estes son robos. Sí, no, pero unha aclaración son robos. Fixen un robo, vostede contestou, e entendo que ou non fixen ben o robo, ou desviou un pouco, ou excedeu un pouco a contestación. Non só lle rogábamos que durante a Semana Santa fósemos prudentes. Efectivamente, durante toda a pandemia mantivemos un contacto institucional estreito e moi cordial, do que, polo menos por a nosa banda, estamos moi satisfeitos. Nos en ningún momento culpamos o Concello, son faltaba, nin as autoridades municipais dos contagios que pode haber en ningún sitio, pero nin aquí nin ninguna parte, o sea, es que nin se nos ocurre. É dicir, cando vostede, como que parece que se puxa a defensiva de algo que non repetir os errores que tivemos en Semana Santa. A ver, errores. Vostedes dicen, non contratamos publicidade. Vin en varios periódicos a propia concelleira de promoción económica en distintas entrevistas en distintos lugares facendo un efecto chamada, si o houve. Que foi un erro, efectivamente, abrir os días de Nadal os concellos que estaban perimetrados, que non estábamos todos perimetrados como estivemos agora, algúns, para viaxar a visitar as familias. Pois sí que foi un erro, seguramente. Eu tamén comparto que foi un erro. Pero, bueno, eu non estou facendo isto con unha actitud, estou pedindo que no que estivemos de acordo, porque nós nunca estivemos en desacordo en perder a Navidade para os americanos, para nós, para disfrutarla como sempre, que nos parece un aliciente emocional e máis importante, e nestes momentos quizá máis, senón, cando me refiro a erros, é que, evidentemente, vostedes, nadie pode controlar a afluencia de personas que nun determinado momento pode vir ao noso Concello. E estamos nunha situación especialmente complicada. Por eso eu decía que sexamos prudentes a hora de facer eventos en Semana Santa, que se me acaba vostede de aclarar que en principio pois non se ten previsto facer eventos especialmente como a Semana Santa ou Vigo ou demais. A eso me quería referir. É dicir, teníamos cuidado porque nin os americanos, nin os comercios americanos, nin nadie en xeral, pero nos veramos por os nosos, como vostede fai, como facemos todos, están en condicións de volver a sufrir unha situación así, si podemos evitar, si podemos. Evidentemente, nós non podemos evitar os incumprimentos da xente, por suposto que non, nin vostedes, nin nós, nin nadie. E todos vimos o que pasou na Navidade, evidentemente non somos cegos. Todos o vimos e falamos en moitas ocasións. E non podemos conformar, evidentemente, pero bueno, simplemente era unha consideración, era un robo, nada máis, non era unha crítica. Non a houve durante toda a pandemia e non a vai a haber. En relación co punto que se acaba de comentar, solicitamos a mesma prudencia para o día 8 de marzo. O decreto 31/2021 do 25 de febreiro, donde mesmo, porque se adopten medidas no territorio da Comunidade Autónoma de Galicia para facer fronte á crise sanitaria. Na segunda disposición establece unha limitación da permanencia de grupos de persoas en espazos públicos ou privados e dice que nos territorios dos concellos que se relacionan as letras B e C do anexo, como é o caso de Llariz, a permanencia de persoas en espazos de uso público, tanto pechados como aire libre, e en espazos de uso privado, quedará condicionada a que non se supere un número máximo de 4 persoas, agás que se trate de persoas conviventes. Entón, a mesma prudencia que pedíamos para Semana Santa, pedímoslo tamén para o 8 de marzo, e ademais queremos que se debe dar exemplo, digamos, de cara tamén a todos os veciños e ciudadanos de Lleida.
Ben, nos efectivamente non vamos a organizar ninguna manifestación ni nada así similar para o 8 de marzo, que sí que hai solicitado por un colectivo que non somos nós, ante a subdelegación do goberno unha autorización para facer unha concentración, se non recordo mal a hora, era concentración ou manifestación, non? Manifestación. máis corta Ante a subdelegación do goberno, pero que sí que non é unha cuestión ni que nos organicemos, ni que nos estemos sentando, ni que nos estemos na organización desto para nada, non? A nos remitiu a subdelegación do goberno ese escrito que había con esa petición que hai. Unha solicitud, unha vez máis, salvo que me equivoque, que publicaron esas ordenanzas en a página web do Concello. Bueno, pues, unha vez máis, solicitamos que a transparencia se traduzca en feitos. Un feito moi sinxelo, incorporar as ordenanzas fiscais e non fiscais á página web do Concello. Entón, solicitamos que se faga. Tamén solicitamos, unha vez máis, e isto, por favor, solicitamos con énfase, que se tomen medidas en relación coa iluminación exterior do convento de Santa Clara e co peldaño existente na beirarrúa da fachada oeste, fundamentalmente por un tema de seguridade. No anterior pleno comentamos a caída de varias persoas pola presencia do citado peldaño e a ausencia de iluminación. Desde entonces, que eu saiba, é outra persoa máis. Normalmente por aí transitan persoas maiores. Hasta agora non ten, que eu saiba, pasado nada grave, pero é moi fácil, pasando persoas maiores por ali, é moi fácil que poda pasar. E a responsabilidade sería do Concello, porque é un espazo público. Entón, ademais das motivacións de seguridade, hai outras motivacións que xa comentamos en outras ocasións, urbanísticas, espaciais e patrimoniais, que queremos que merecen que se ilumina citadamente a fachada oeste do Concello. Pero neste momento é un tema de seguridade. Entón, solicitamos que se poñan medidas o antes posible. Xa vamos a ver ali, falamos unha empresa que nos está mirando para sustituir a iluminación que temos ahora por unha iluminación que teña 50 centímetros de altura e que permite entonces dar máis visibilidade aí, e de feito, ahora que vamos a facer o cambio tema de luminarias, esa era unha das contratacións que íbamos a facer a maiores do tema do cambio de luminarias. Pero xa está mirando, xa está visto o modelo que permitiría ese modelo abre a luz aí de maneira que efectivamente ilumina o peldaño ese e non o exterior, porque efectivamente non se ve ese peldaño. Unha cousa máis, as obras de adaptación da Casa do Concello, no último pleno tamén nos comentou que para a mellora de accesibilidade que nos daría información das previsións definitivas, eso foi fai 3 meses, seguimos en terzo. Sí, nos radio, en la Junta de Portavoces. Lo que le pedía antes es que quedó de remitirnos la documentación de las propuestas y las recomendaciones que se había hecho, el estudio de las recomendaciones que se había hecho por POCAM y demás, quedó de remitirnoslas y es lo que le pedía yo antes. Digo por ahí. Era esa pregunta, no era están pendientes as dúas, están pendientes de enviarnos solidarios, lo que repasamos nas actas anteriores, pero na última xunta de portavoces non falamos solidarios, sino cuando vostede nos estuvo explicando o avance que as propostas que tiñan, as propostas que tiñan e lle dixen que quedou de enviárnoslas. E vimos o informe aquí, efectivamente se pasa por correo electrónico, por todo o que esas foron as palabras que estamos esperando que se nos pase. Eso non impide para que permitamos tamén o proxecto do IDAE. Exacto. Sí, porque tamén está pendiente. Que parte do Partido Socialista? Bueno, pois non habendo máis asuntos que tratar, levantas a sesión a 5 horas das 6 horas da noite. Pois nada, únicamente aos cumpleañeiros, pois que venga hasta as 12 da noite. Un rato para esa celebración. Non se pode tomar